De novo, a folga do metal paraliza o sector. A segunda xornada de paro convocada pola CIGA, Comisións Obreiras e a UGT deixouse notar con forza en toda a provincia de Pontevedra. O seguimento foi prácticamente total. Empezamos ás 5 da mañán en Valga no grupo de empresas Estrugasa, percorrimos toda a zona de Caldas, toda a zona de Sanxenxo, Vilanova, Cambaos, e o que podemos constatar é que o 100% das empresas estuveron pechadas, non? Nesta segunda xornada houve movilizacións en Vigo, Pontevedra e aquí en Vila García, co mesmo percorrido que na primeira das folgas do pasado xoves, dende os sindicatos denuncian que non houbo ningún achegamento coa patronal para negociar melloras no convenio do sector. A día de hoxe non temos ningunha chamada para sentarnos na mesa negociadora para seguir negociando tanto un convenio do comercio como o propio convenio do metal e, bueno, estamos á espera, non? Dende a CIGA, sindicato maioritario no metal, mantéñense firmes nas súas demandas. O tema da reducción de xornada e o tema da subrogación para aquelas empresas que fan mantemento para sectores esenciales. Temos o tema tamén da xornada continuada para o sector do naval, o tema do reconocemento dos tóxicos penosos e peligrosos para ese mismo sector e tamén o tema de fijos discontinuos, non? Unha regulación para todos os fijos discontinuos. E insisten en que a proposta da patronal en canto ás subas salariais é insuficiente. A revisión salarial topeada un 2% actualmente non ten sentido, non? Polo que estamos vendo, polo incremento de costes de precios do consumo de primeira necesidade, nos entendemos que con un IPC actualmente de un 2,8 non nos poden topar unha revisión ao 2%, non ten sentido. Este xoves terá lugar a terceira convocatoria de folga, agardan tamén un apoio de prácticamente o 100% dos traballadores.